Onte estive nunha conversa onde unha muller estaba contando cando deixou o seu último mozo, que levaban case 4 anos. Estaba contando así, pero moi desenfadado, non? O sea, vaia jeta e todo isto. Estiven pensando, por un lado, toda esta trapallada, non? Migajera, esa palabra que se usa, para designar a unha muller que se mantén aí con pouco. Eu aquí xa quero crear unha nova palabra. Non lle imos chamar a esa muller migajera, porque sempre estamos mirando para elas. Eu quero chamarlle a eles, a eses homes, os faragullas. Si, un home faragullas, que é como ese pan de carballo duro, que ti, o miolo, cando tocas, xa se desfai. Ti non podes comer un bocado decente porque se esfaragulla. Sobre todo se empezaches o molete do revés, que tamén nos facía unha boa metáfora. Unha palabra, como agora a todos se lle pon un nombre en inglés para que non quede tan mal, para non dicir que eres como a túa avoa coidando do teu avó, hai unha palabra e fun buscar que é mankeeping, que ven de home e de soster, de manter, non? Que é facerlle un mantemento ao home. Que a min isto xa me soou así a taller e nin tan lonxe está. Facerlle un mantemento como se fose unha nave industrial ou coche. Ou un coche jardado nunha nave industrial. Eu, porque onte estaba pensando e digo, ostra, estes tipos son usuarios da túa vida. É que non é a primeira vez que escoito a unha muller falar dunha relación que despois ou o tipo desaparece, o clásico é que el desaparece, ou que a tipa nun momento dado di, buf, xa hasta aquí cheguei. Mankeeping, isto definiuno aquí o teño, Angélica Pucho Ferrera, e serían as tareas materiais, emocionais, loxísticas e simbólicas que as mulleres realizamos para soster a vida cotiá dos homes. Isto aplica para a parella ou a non parella, e tamén para as amizades e incluso en asociacións e así. Vámoslo, xa que son faragullas, vamos desfaragullar isto, si? A historia desta paisana era que ela vive soa e el con 30 e moitos vivía cos pais, que cousa que me parece normal. Varias veces na semana ía para a casa dela, aí á beira da noite, e ceaba ali e dormía ali, e ao día seguinte vai traballar, e despois, pois, xa volve á súa vida, comer na dos pais, facer a súa vida, eu que sei, xogar á play, cousas que fan os homes, cousas de homes logo. E despois, pois, á beira da noite, se apetecía, ía, se non, non ía, non, eu que sei. Agora, ao mellor, cae un trebón moi grande e digo, hoxe non vou. Por iso eu digo usuario da túa vida. Vai, é moi feo dicilo así, pero vai, usa e volve á súa vida. E ela, unha muller que está así, hai un momento onde se dá conta que condiciona a súa vida ao que lle apetece. Isto, eu non vou xulgar unha muller que se ve nesta situación. Eu creo que é algo que pasa. Sí, vale, levabas case 4 anos, como se levases 4 días. Cando levabas 4 días, 4 semanas, 4 meses, non? Ir e vir é propio de coñecerse. Pero canto alongas isto? Eu non é a primeira vez que escoito xente que alonga isto moito, moito. Vamos outra vez con mankeeping, o mantemento do maromo. Ai, por Dios. O que ela di é, consiste en coidar, organizar, anticipar, lembrar, suavizar e xustificar,
E aquí hai unha xustificación, eu creo que durante moito tempo, de por que ti segues aí, non? É arreglarlle a vida. Sen recoñecemento. Non é, pois, mira, esta é a miña muller, non? É a miña muller, é a persoa que elixín. Non, isto é, sí, un servizo. Eu son usuario desta vida. Sen ser recíproco. Eu vou, é que... E ti isto pézalo a pensar, eu vou, ceo ali, hostia, pero cando se cea, a cociña manchase, sí, e logo durmo ali, e... Pois a mañá, antes de ir traballar, ducharías aí, almorzaría, que... Non, estas cousas pasan pouco a pouco, pero non son calquera tontería. Daquelas, sin ser recíproco, sí? E isto pode ser o de sempre, cociñar, limpar e atender, isto sería o de sempre, e logo está o que vemos nas relacións modernas, onde somos moi libres, que aquí entran cousas como regular as emocións. O tipo ven ou marcha dentro do seu estado do momento, que isto ademais é moi infantil e moi inmaduro. Evitar conflictos. As mulleres que están neste tipo de vínculos, como non é o meu marido, sí? Que me recoñece e que aquí hai algo, pois ao mellor os meus problemas xa os falo coa miña nai, con a amiga, miña prima, rebaixar as tensións nestes vínculos, é certo que é todo moi... Dá igual os 4 anos, é o que digo, é como se fosen 4 meses. Non entran as partes negativas. Home, a ver, agora veu, non me vou poñer eu aquí co meu drama. E aquí entra unha terrible, que é protexer a reputación. As mulleres protexemos a reputación dos homes, a veces, desde unha vergonza que se nos instala desde aquela idea de ser elexidas. E o feito, como contaba esta rapaza de 30 e poucos anos, de ti sentir vergonza de eu estiven aguantando esta tontería, este tipo eu non lle importaba, viña, usaba e marchaba, cando quería, pro que quería, e eu sostiven isto, e protexes a súa reputación pola vergonza, porque a sociedade é a ti que che vai chamar migajera. Por iso eu digo, non, era el un faragullas. Era un pan reseso ruín. Iso de protexer reputacións é moi real. E iso as mulleres facémolo incluso como amigas. Eu a primeira, hai moitos anos que non o fago, pero eu a primeira que como amiga, tamén moitas veces separei ese, que é meu amigo, como a mí non mo fixo, este tipo de cousas. E despois, pois, lembrarlles cousas, explicar normas sociais, cousas básicas, que moitas veces, a ver, tío, que me estou expoñendo de par de ti, e agora non o sei, e casa a miña mellor amiga, e ti, cando che sale da punta da gaita un estanós, tes que me acompañar ao casamento. Que van pensar? Non, porque van xulgar a ela como a migajera, meu amigo faragullas. E logo, a parte de amortiguar as consecuencias da súa irresponsabilidade. Isto facémolo a veces como amigas. O mankeeping non é nin axudar, nin é unha forma de amor. Nin é algo que é así porque as mulleres somos así e os homes son así. É algo cultural. É algo que se nos instalou, que é o que digo eu. É como as nosas aboas coidando dos avós, pero en novas versións. O mankeeping, diríanos Angélica, é tempo roubado a nosa autonomía.
o noso descanso, a nosa creatividade. As nosas aboas xa o temos claro. Elas xa quedaban para o final. E se sobraba tempo habíao. Mais hoxe pasa isto tamén. Porque que pasa con esa muller que acaba vivindo condicionada a se el vai vir ou non vai vir? E que comeza, por exemplo, a ter, que isto contaba, sempre na nevera, por se acaso. Na súa carga mental, comeza a haber un por se acaso, por se ven, por se a semana que ven lle dá por vir un par de días para aquí. Isto é unha carga mental que está relacionado, como sempre, ca fenda salarial, cas xornadas parciais, isto é moi evidente no tempo de atrás, sí, no abandono profesional, é unha cousa que sigue ocorrendo no agotamento crónico das mulleres. Antes era moi habitual a mulleres que tomaban para os nervios, dos nervios, así nun xenérico. E hoxe, pois, ao mellor, van a terapia, si, todo se nomea mellor, ten ansiedade, e medícase para a ansiedade, porque tamén, claro, a ver, ten un traballo moi estresante, todo. Esta parte, quítaselle importancia, non? Como se isto fose un pouco natural. É moi cruel, porque vou, uso e marcho. Uso no sentido máis amplo. Cando é este vínculo afectivo sexual, esa parella, uso a túa casa, uso o teu tempo, uso o teu corpo e marcho. Uso cando quero. Nos termos que eu digo, porque eu son moi libre, moi independente e moi introspectivo e necesito... Porque ademais todo está disfrazado de liberdade e madurez. Mais eu repito, é absolutamente infantil e inmaduro. Teño unha nai para que me lave a roupa e todo isto, neste caso, e teño unha nai, sí, para que me regule emocionalmente a todas estas cousas. E teño un corpo que usar. Eu non quero falar moito diso, porque a bo entendedor poucas palabras, pero eu creo que se entende.